rompen a rir en mil anacos. E rompen a chorar en mil anacos. Que se relacionan entre eles, repártense por todo o mundo entre as persoas. Pode que hoxe alguén rompera a chorar e se me clavaran os seus anacos na pele, rasgándoa, abrindoa de maneira que unha simple ráfaga de aire parezca unha tormenta. Mais, sei que cando ti rompas a rir, tamén deixarás cicatrices no meu corpo. Cicatrices que non coñecen a dor, que falan da nosa historia. A que só uns poucos podrán ler e chegar a coñecer. Os únicos que falen a nosa linguaxe. Pero unha vez en min, non deixarán de cambiar. Descubrirán outra forma de facerme sentir, e iso é o máis preto que estarei da maxia. Por iso, pídoche a ti, espectador, que rompas en mil anacos cada vez que teñas gañas de sentir, de gritarlle ao mundo, ou que este che trague. Porque isto é algo que está ao alcance de todos. Eu que nos fai tan especial.